E moitas grazas tamén a Miguel Otero por ter aceptado este encargo, por desplazarse no día de hoxe dende Madrid a Galicia para compartir con nós. Miguel es investigador principal del Real Instituto Elcano y profesor de la E-School of Global and Public Affairs en España y también investigador asociado en el Instituto para la Unión Europea y Asia en la ESCA School of Management de París. Anteriormente fue profesor titular de Economía Política Internacional en la ESCA París, profesor adjunto para Queen's Elizabeth House en la Universidad de Oxford, investigador postdoctoral en la London School of Economics y profesor asociado en la Universidad Oxford Brookes, donde obtuvo su doctorado en Economía Política Internacional. Casi nada. Bueno. Asimismo, adorna su currículum un máster en el mismo campo, la Economía Política Internacional, en la Universidad de Manchester, que marcó un antes y un después en su trayectoria profesional, como nos comentaba hace un ratito informalmente. Su experiencia también como investigador visitante en el Instituto de Economía y Política Mundial en la Academia China de las Ciencias Sociales de Pekín, en la Escuela de Negocios de la Universidad Al-Faisal de Riad y en el Instituto Mercator para Estudios de China de Berlín. También es fundador y coordinador de la European Think Tank Network on China, sobre China, y autor de numerosos trabajos de investigación, como por citar uno como ejemplo, el libro en Routledge de El euro, traduzco, el dólar y la crisis financiera global. Y numerosísimos policy papers sobre el euro, políticas económicas en Europa, China y mercados emergentes. Así que cuando quieras, Miguel, estamos encantados de poder escucharte con muchísima atención. Boas tardes a todos. Vou empezar en galego, porque, bueno, son galego parlante realmente en casa e todo iso. Meus pais, emigraron a Basilea, nos anos, meu pai casi no 69, miña mãe no 70, así que, bueno, pois son galego. En Madrid, cando me escoitan falar en español, sempre me preguntan, mira, tú eres gallego, de onde? E yo, de Basilea. Como de Basilea? Hai un pueblo que se llama... No, Basilea, Suizas. O sea, son galego, pois eso, da emigración como moitos outros, non? Pero se cadra, pois faigo isto un pouco en castelán porque estou máis habituado en galego. Penso que se cada algún purista de galego normativo e tal, pois teña tranquilos, non? Bueno, vou non intentar en galego, despois xa, se hai algún erro, pois xa me disculpo de antemán. Voume erguer tamén, que penso que é máis académico, se queredes, e así vexo vos tamén a todos, os detrás tamén. China. Creo que se sabe todavía pouco. Creo que se sabe todavía pouco de China en España. Tamén hai moitos prexuizos. Eu animo a todo o mundo a ir a China. A ir a China personalmente. Ademais, agora podes ir a China sin visado, 15 días. Así que hai poucos occidentais que vayan a China estes días por o panorama xeopolítico que temos, pero eu anímomos porque, bueno, como con outros lugares, pois sempre sale un pouco peor de China, e China, obviamente, tamén ten cousas positivas, non? Entón, eu intentarei facer un pouco eso, un análisis de como vexo China en este desorden mundial, que agora que me estaban facendo unha entrevista previa, pois eu definiría como un desorden que ven un pouco, pois, se queredes, coa guerra de Irak, fai xa máis de 20 anos, que foi unha guerra ilegal, donde o orden liberal internacional pois empezou a quebrantarse, non? E como se decía tamén do Imperio Sacro Romano, o orden liberal internacional, igual que o Imperio Sacro Romano, pois nin era imperio, nin era sacro, nin era romano. E agora, pois, un pouco, levamos 20 anos un pouco igual, non? Que ese orden
non era tal orden, nin era moi liberal, porque había moitos países que non eran liberais ou moitas accións que non eran liberais, e, bueno, pois tampouco era internacional porque, bueno, pois tampouco ampliaba por todos os lados. E despois tivemos a guerra financiera global, perdón, a crisis financiera global, despois tivemos Brexit, despois tivemos Trump 1 e agora estamos en Trump 2. Entre medias, pois tivemos unha pandemia, tivemos a invasión rusa de Ucrania e tivemos moitas cousas que asemellan a que se Estados Unidos é un xendarme mundial, é o policía mundial, é o xemón mundial, pois non o está facendo tan ben, ou polo menos moitos pensan que non o está facendo tan ben. Entón, hai un cuestionamento un pouco desa hegemonía que todavía existe, pero hai un declive relativo que non absoluto da hegemonía de Estados Unidos. E China seguramente sexa o maior desafío a esa hegemonía de Estados Unidos e, bueno, pois tamén nos afecta a nosotros aquí, porque ao final ese orden ou desorden mundial fai que haxa máis guerras, se cadra, que haxa máis contestación e que haxa un mundo, como dicía Borrell, moito máis multipolar que multilateral, que é o que os europeos nos gusta máis porque vivimos nunha Unión Europea que é o mellor exemplo do multilateralismo, desa organización transnacional que é máis que unha organización internacional, pero bueno, moito menos en canto a súa coherencia que un Estado-nación. Bueno, entonces empezamos por China, e empezando por China temos que empezar por a historia de China. Bueno, eu fui a primeira vez a China no 2009, parte do meu doutorado, como dixo Cristina, e, bueno, nunca vira un mapa do mundo como este. China en chino significa o reino do medio, o reino do centro. Entón, na cosmovisión china, China está no centro do mundo, e despois ven o resto. É unha visión milenaria. Hai 4 cousas quizás que en China nunca realmente cambiaron moito. Unha delas é a lingua, que podes ler escritos que teñen 4.000 anos. Outra é a xerarquía, esa visión máis confuciana da xerarquía, a xente anciana e o saber da xente anciana, a xerarquía na sociedade. A administración, o mandarinato, os mandarines, desde as dinastías, e hoxe o Partido Comunista é outra dinastía máis. Por certo, desde a cosmovisión china, as dinastías que son exitosas duran 300 anos. 100 anos de ascenso, lembro-vos que o Partido Comunista chino cumprirá os seus 100 anos no poder no 2049, 100 anos de estancamento, de plató, e despois 100 anos de declive, e China coñece moito de guerras civiles, de desorden, de tensións, de hiperinflación e de masacres. Eso está moi enraigado tamén na cultura china. E despois está os valores, certos valores que nosotros consideraríamos máis conservadores, se cadra, tamén valores máis colectivistas. Eu teño un amigo americano que sempre me preguntou: pero os chinos por que son tan malos os deportes colectivos, se son tan colectivistas? Eu respondinlle: os chinos son moi colectivistas porque son moi individualistas. E o orden que buscaron foi un orden máis colectivo porque, se coñecedes os chinos, son tremendamente individualistas, son tremendamente ambiciosos. Sempre queren, ademais, ser os xefes, por iso crean negocios e valles moi ben. Entón, realmente, sempre houve tamén esa tensión entre o emperador, neste caso Xi Jinping, e o individuo chino, esa tensión sempre entre o emperador, que ten esa figura máis de pai, paterna, e o individualismo chino, que é moi agresivo e que ao largo dos séculos se considerou que había que ser colectivistas para frenar un pouco ese individualismo. Os chinos, China, durante séculos, foi a economía máis avanzada. Sen dúbida, ademais, eles están moi orgullosos de 4 cousas.
que sempre se dicen, non? A dinamita, a brúxula, etc., non? O papel, que non foi, os chinos non foron os egipcios os que inventaron o papel, foron eles. Pero despois hai cousas moi interesantes, non? Por exemplo, que cando Marco Polo chegou a China, que eso foi no século XIII, non? Mais ou menos, pois el viu, porque el viña de Venecia, que era para el era o sitio máis sofisticado do mundo, descubriu, porque el viña da cultura metalista do diñeiro, e descubriu en China que China tiñan papel diñeiro, que o diñeiro en China era papel que non valía nada. Cando el sempre estudiara, vira que o diñeiro tiña que ter valor intrínseco. El descubriu que o valor en China do diñeiro era o cuño do emperador. Igual que hoxe, cando vas a China, todavía o que manda son os cuños roxos, vermellos, en todos os documentos oficiais. E nosotros tardamos hasta o século XVII, casi XVIII, en introducir o papel diñeiro. O sea, os chinos introduciron o papel diñeiro no século VIII, no século VII incluso se empeza xa as primeiras, e nosotros tardamos como 1000 anos en introducir esa innovación. Igual que na irrigación. En irrigación, nosotros, gracias que os árabes introduciron, pero os chinos xa tiñan irrigación ben antes de Cristo, xa controlaban a irrigación. En Europa, sobre todo no centro e no norte de Europa, a irrigación, o sea, o que é a cultura, a agricultura e o campo e todo eso, prácticamente dependía do tempo hasta ben entrado o século XVIII. Chama moita atención que tardásemos tanto tempo en incorporar esas innovacións. China, como outros países, é escrava da súa xeografía. O norte, pois, as invasións mongolas, as estepas mongolas, polo tanto, sempre a ameaza do norte, da xente do norte, os Himalayas. O sea, é increíble que todavía hoxe China e a India viven de espaldas a un e outro. A pesar do budismo, que o budismo entrou moito en China e todo eso, pero todavía hoxe non hai esa tensión enorme. E China é un país con moito litoral, pero durante moitos séculos viviu de espaldas ao mar tamén. Sempre se considerou unha potencia continental, terrestre. A pesar de que China, como digo, foi a economía dominante do mundo, se miramos nos últimos 2000 anos, pois máis ou menos 1700 anos, China foi a gran economía do mundo. O sea, que é relativamente novo eso de que China está atrasada ou que non está na vanguarda das economías do mundo. E China, como podedes ver, un pouco recupera o seu lugar. Recupera o seu lugar que algúns pensamos que o 2008 as Olimpiadas de Pequín pois volveron a traer a China outra vez a palestra do mundo. China aí demostrou eu son unha potencia mundial outra vez. Pero durante moito tempo o foi. Chegaron a ter barcos que podían albergar hasta 1000 homes na época antes incluso de Colón, de Cristóbal Colón. 1000 homes. Imaginades os barcos que podían ter os chinos en aquel momento. Controlaban os mares, a navegación muitísimo mellor que os europeos. O curioso é que Chen He, o admiral Chen He, que fixo 7 viaxes, chegou hasta África e todo iso, pois despois da morte do emperador, o fillo non sigou esa estela, mandou queimar todos os papéis, todos os documentos de todas as viaxes e pediu que non se fixeran máis viaxes dese tipo, porque decía que non valía para nada, porque China regalaba seda e porcelana e todo eso, e traía animais exóticos como xirafas, e todo eso. Isto todo é unha perda de diñeiro que non valía para nada. Entón, China volvese aislacionista, introspectiva, e dá espalda ao mar. É moi curioso, porque todavía hoxe se vas ás praias da China, pois naide está tomando sol. Teñen un pouco unha visión un pouco diferente que nós ao mar. Todavía na psique de China está o século de humillación, que empeza coas guerras do opio, mediados do século XIX, e que remata a mediados do século XX coa Segunda Guerra Mundial.
Esos 100 anos de humillación, donde China era unha semicolonia, sobre todo para o Reino Unido, porque perdeu esas guerras, porque se enfrentou a idea de que a revolución industrial non ocurriu en China, e non ocurriu en China tampouco podo elaborarlo demasiado, pero porque China durante moito tempo xa tiña unha paz social, unha cohesión política que non tiñamos en Europa. En Europa guerreamos durante séculos e toda esa innovación para competir entre nós levounos a esas ansias, a ese capitalismo e a esa revolución industrial. Entonces, bueno, nas guerras do opio, pois a armada china de madeira tivo que enfrentarse á armada británica de acero e, lóxicamente, a batalla durou moi pouco. Aí empeza o século da humillación para China e todavía hai esa visión que creo que impregna a sociedade china. Temos a Mao, que desde Occidente se considera un dictador, un dos maiores dictadores e asesinos da historia da humanidade, pero para a maioría dos chinos é o que unificou, é o que liberou o país dos xaponeses e un pouco, pois, eso, da semicolonización de Occidente. Entón, é o pai desta nova dinastía que é o Partido Comunista Chino. Por lo tanto, alguén venerado e a pesar de que a xente sabe que se fixeron moitas atrocidades con él, o salto adiante, a guerra cultural, a revolución cultural e todo iso, pero sí que se ve todavía con gran respeto. E despois temos a Deng Xiaoping, o que abriu a China, e ademais China ten unha viaxe parecida á nosa. A finales dos anos 70 é cando se empeza a abrir, cando pasa dunha dictadura férrea a unha maior liberalización, donde se empeza a integrar no capitalismo mundial, e Deng Xiaoping sempre foi un tipo moi pragmático e dixo que nosotros podemos coller cousas do capitalismo, temos cousas que poden ser moi útiles ou poden poñernos ben no capitalismo, que é man de obra barata, e moita extensión, e moitas ganas de traballar, e China, como sabedes, empezou a convertirse na fábrica do mundo, nos anos 80, 90, etc. Pero Deng representa a apertura de China ao exterior e a modernización da China. E agora estamos na época de Xi Jinping, que para moitos, e creo que iso é unha obviedade, nunca desde Mao Zedong un líder chino aglutinou tanto poder nas súas mãos. Frente un pouco a este desorden, eu sempre o digo, porque sempre se dice que China cambiou con Xi Jinping, eu sempre digo que tanto Trump como Xi Jinping non son accidentes, son síntomas dunha evolución estructural. Entonces, Xulio Ríos, que é un gran coñecedor tamén de China, non sei se o coñecedes, algúns de vosotros, seguro que sí, se non, pois, lede o que escribe, é seguramente o español que máis saiba do Partido Comunista Chino, ten varios libros. No 2010, cando estábamos paseando por Beijing, e aí, pois, estábamos todavía na crisis financiera global, Estados Unidos estaba mal, Europa estaba mal, China estaba moito mellor, e eu, bueno, dicíalle que eso, que veía China forte e tal, e ele dicíame que a xente no Comité Central que estaba preocupada porque sabían que nos próximos 10 ou 20 anos China podía superar a Estados Unidos como a maior economía do mundo. Estaban convencidos que Estados Unidos non o iba a tolerar. Iba a facer todo o posible para descarrilar a locomotora china. E no 2010 xa é cando se proíbe Google en China, porque todo o que é a influencia norteamericana, lóxicamente, desde entonces empeza a controlarse, empezan a prohibirse moitas das plataformas americanas, e China empeza a crear o seu propio ecosistema digital. E, para o 2012-2013, teñen no poder a un tipo como Xi Jinping, que é un home duro para as turbulencias que iban a chegar. Entón, para o 2016, cando chega Trump, un home duro americano, pois Xi Jinping xa estaba no poder. Estamos, lamentablemente, así, estamos en unha dinámica de halcóns, de homes duros, de nacionalismo, tanto en Estados Unidos como en China. Eso é lamentable, pero tamén incluso no meu campo de investigación, algúns seguimos intentando analizar China desde o equilibrio, desde
o empirismo desde non a ideoloxía, pero cada vez máis a xente ve a China como unha ameaza, como un rival, etc. E os halcóns, frente ás palomas, como podría ser eu, dominan a conversación en Estados Unidos, en Europa e tamén en China. E o curioso é que en China o apodo para Trump é o unificador do país, porque se hai algo que fai que os chinos se unan, é unha ameaza externa. Porque, claro, é así. Os chinos poden ser moi dóciles, poden ser, etc., non querer enfrentarse, porque na súa cultura enfrentarse non é bon, pero se empezas a darlles paus, seguramente se unan máis e intenten resistir. E a visión ahora mismo de China é que despois de Trump 1, despois de Biden e de todo o que se fixo para conter o avance de China, China todavía, como dicen eles, está contra as cordas, pero non está na lona, non está no suelo, non está, aguanta as embestidas de Estados Unidos, porque, o que se fixo con Huawei, o que se fixo con moitos temas de semiconductores, a visión china, obviamente, é que Estados Unidos está facendo todo o posible para que China non poida avanzar e desarrollar. E, lóxicamente, o Partido Comunista Chino usa eso como arma propagandística para acrecentar a súa visión nacionalista do país. E iso é o que eu denuncio sempre que poido, que estamos en esa dinámica de nacionalismos tanto en Estados Unidos como en China, que é perigosa porque se os halcóns son os que dominan a conversación, todo é ameazas, e todo é tensión, e todo é guerra, por así decirlo, por ahora comercial solamente, pero tamén tecnolóxica, e iso creo que non nos leva a un mellor lugar. En este tempo, o partido-estado, porque China é un capitalismo de partido-estado, e ademais é moi curioso, porque realmente casi hai que usar metáforas biolóxicas para entender como funciona China, como é o capitalismo chino, porque, por exemplo, esa división que temos en Occidente do sector privado e o sector público, en China non é tan fácil. O mellor exemplo é que moitas veces vou a China e entón lévanme a visitar empresas de todo tipo. Está aí o encargado, o director, o presidente da empresa, e ele constantemente dice que isto é todo privado, isto é un sector privado, isto é diñeiro privado, isto é E despois, cando me entrega a tarxeta de visita, pon presidente ou director xeral desta empresa, e debaixo, secretario xeral do Partido Comunista Chino do lugar que sexa, ou algún cargo dentro do partido, entón dices, vale, sí, todo privado e todo. Entón, o Guanxi, que se chama, que os chinos, lóxicamente, un pouco como os latinos, non creen nas institucións, creen na xente, nos contactos que teñen, esa constante relación entre o sector privado que existe, que é fulgurante, que é realmente moi dinámico, e todo iso, e o sector público e o partido, porque son 90 millóns, que recrutan a xente das universidades, van ás mellores universidades, e moitos dos mellores alumnos van ao partido, e o partido está prácticamente en todos os sitios, e ti sabes que se coñeces a alguén do partido te vai resolver os problemas, pois eso está moi aí engranado na sociedade china, e casi todas as empresas, ben sexan públicas ou privadas, teñen unha célula do Partido Comunista Chino dentro da empresa. O sea, que estamos falando dun capitalismo de partido-estado, porque, lóxicamente, o partido tamén controla a maioría dos organismos de Estado. Esa diferencia de Estado de Dereito, o Estado da lei que impón o Partido Comunista Chino. Se lestedes o libro de Kissinger sobre China, que o recomendo, ele dice que hai dous xogos intelectuais que realmente son un bon reflexo de como evolucionamos na cultura da guerra, tanto en Occidente como en China. En Occidente xogamos o axedrez. Temos dous exércitos, un enfrente do outro, e o obxectivo é matar o rei. Canto antes, mellor. Os chinos, igual que os xaponeses, non xogan ao axedrez, xogan ao weiqi ou go,
que non é un xogo de enfrentamento e matar, é un xogo de estrangular, rodear e estrangular. E é un pouco a arte da guerra é diferente. Entón, os chinos nunca se enfrentan. Por eso é moi difícil que nos asiáticos e todo eso, se ti lle preguntas algo, é moi difícil para eles decir como se fose un holandés, decir, non quero. Queres vir a cenar comigo esta noite, tal. Un chino nunca che diría, non quero ou non poido. Ele diría, pois non sei. O sea, ese enfrentamento tan duro, pois non están acostumados. En a guerra igual. En a guerra saben que o enfrentamento frontal crea moita morte, moita destrucción. Entón, sempre, a idea é ver as debilidades do adversario, rodear o adversario, estrangular, quitarlle forza, quitarlle sangue ao rival. Pero se vemos o mundo desde a perspectiva do Wei Chi chino, pois China está rodeada. Entón, pensa que na súa área de influencia Estados Unidos, o xendarme, o policía do mundo, pois debería desaparecer. E iso, lóxicamente, lévanos a Taiwán. Taiwán é o centro da tensión xeopolítica do mundo. E o que acontece é que para os chinos, Taiwán é China. China continental. E ademais, para os chinos, Taiwán é a última mancha do século de humillación. Foi invadida polos xaponeses, despois da guerra civil escaparon aí os nacionalistas chinos, son chinos, en principio, pero para China, dentro de convertirse outra vez na gran potencia mundial, ese é o último reducto que todavía se escapa. Por iso, a gran maioría de chinos pensan que Taiwán debería ser China, ou ben polo ben, ou ben pola forza. E iso unha tensión porque, claro, para Estados Unidos é unha democracia, ademais é o centro da maioría de produción de semiconductores do mundo, e algúns dirán, non, bueno, pero realmente os americanos van a morrer para defender unha illa que está enfrente das costas de China? Van realmente os americanos a defender iso? Bueno, é que a xeopolítica é a xeopolítica, e nosotros desde fai moito tempo en Occidente pensamos no equilibrio de poder, na balanza de poder, na correlación de forzas. E se China invade e conquista Taiwán e Estados Unidos a deixa, Corea e Xapón e moitos outros empezan a pensarse que teñen que facer o día seguinte. E Estados Unidos non se pode permitir esa derrota en esa área xeográfica tan importante. Por iso que, bueno, estamos en un sitio complicado e agora sabedes que hai xogos para ver un pouco, simular se houbera unha invasión china de Taiwán. En moitos desos simulacros China xa consigue invadir Taiwán, depende, porque, bueno, agora ten capacidade tecnolóxica, capacidade militar para poder facelo. Pero o que está claro é que o coste para as dúas, Estados Unidos e China, sería enorme, tanto en vidas como en material. Se sigue sendo convencional, se xa estamos falando de atómico, pois xa non vos digo nada. China ahora mismo está en problemas. Se cada nunca tivo tantos problemas como agora nos últimos 40 anos. Tivo unha burbuxa inmobiliaria moi parecida a que tivemos aquí en España, aquí vedes a nosa, que foi bastante grande, como sabedes, e todas as burbuxas inmobiliarias chega un momento que estoupan. O tema é como se pode lidiar con eso. E aquí vemos que xa no 2015 hubo unha corrección e agora temos unha corrección importante nos prezos das vivendas, os prezos das vivendas que para min sempre cando iba a Shanghai ou Pekín ou moitas das cidades chinas era increíble porque os pisos ali eran moito máis caros que en Nova York ou en París, era totalmente insostenible.
E, bueno, a verdade é que iso ten moita influencia no comportamento do consumidor, na esperanza e na confianza do consumidor, e tamén na economía, que vai máis lenta ahora mismo. É verdade que agora vas a China e moitos dicen que hai menos empleo juvenil, hai máis desempleo juvenil, e que China está pasando por un momento difícil. Hai moito endeudamento, a dívida é alta, un pouco relacionada tamén co todo o tema da burbuxa inmobiliaria, de eso tamén en España sabemos bastante, pero é verdade tamén que temos que dicir que China é un acreedor neto ao mundo, o sea que moita desa dívida é a dívida entre chinos, porque China é un gran exportador, por lo tanto o mundo débelle máis a China que China, lóxicamente, o mundo, e moitas veces eso non se ten en conta. Despois ten o problema demográfico. China está envexecendo a marchas forzadas, rapidamente. A política dun neno tivo estas consecuencias negativas. Agora mesmo China ten unha taxa de reproducción baixa, e iso é un problema porque, como vedes, podría chegar no escenario base a ter ben menos de 1.000 millóns de habitantes, tendo ahora 1.400 millóns, o sea que hai unha reducción importante da población china previsiblemente nos próximos 100 anos. Entón aí, ou ben inmigración, ou ben automatización, hai un desafío enorme para a sociedade china. A revolución digital. China, sempre se decía que o internet se cadra iba a abrir China, que iba a democratizar máis China e todo iso, pero estamos vendo que con a maior uso dos móviles, e os chinos usan móviles moito máis que nosotros, e a digitalización das empresas e todo iso, cada vez hai máis información nas maus centrais. Entón, realmente, esta digitalización para un planificador central é un paraíso, porque na Unión Soviética, se tivesen a información de todas as esquinas do sistema, sería moito máis fácil distribuir os recursos. Entón, China, iso que asusta a Alemania, a Estados Unidos, todo iso, que pensan, se cadra un país autoritario ou incluso totalitario como China, non vai colapsar como a Unión Soviética. Se cadra, se o fan ben, isto é un desafío enorme porque cada vez poden ser máis eficientes na distribución dos recursos. China é, con Arabia Saudí, dos países onde hai menos liberdade. Nos últimos anos, porque Estados Unidos vai por China, para dicirlo así en 3 palabras, cada vez hai máis represión en China, porque cada vez o Partido Comunista ten máis medo de que se abre a Mao, vai haber debilidades en China. Xa viu o que pasou en Hong Kong, que houve todo ese proceso de independencia de Hong Kong e todo eso cortaron polo sano, e entonces, todo o que é con acto de algún tipo de protesta ou de cuestionamento da autoridade do Partido Comunista Chino está eliminado. Entonces, todo o que é as libertades e os movimentos feministas, LGTBI, etcétera, en China, non teñen moita cabida, aparte da liberdade de expresión, liberdade de asociación e todas esas cousas. Si que, ademais, nos últimos tempos cada vez é máis difícil, incluso para min, facer investigación en China é máis difícil, para os xornalistas estranxeiros cada vez é máis difícil chegar a fontes oficiais chinas. É un sitio, ahora mismo, que está obsesionado e casi, eu diría que é obsesionado con que desde fora se vai facer todo o posible para debilitar o país. Pero China estáse convertindo en unha potencia tecnolóxica. O Plan 2025, que se presentou en 2015, xa apostaba por tecnoloxías de última xeneración, para non solamente ser a fábrica do mundo, pero empezar a innovar. Eu creo que China desmontaron a moitos economistas que dicían que China nunca podía ser capaz de innovar, porque eran comunistas e, polo tanto, só poderían copiar. Eso se está ahora xa realmente vendo que non é así.
Estamos en un mundo onde pola guerra de Ucrania e outras, pois hai esta visión de Occidente, das democracias versus as autocracias ou versus os países non democráticos, e o que pasa é que a maioría do mundo non está en eso. Estados Unidos e Europa, bueno, eu creo que Europa incluso menos, pero esa visión de, por un lado están as democracias e por un lado está o resto, solamente podes ir a viaxar a India, e na India naide compra ese discurso. E mira que India non ve a China como un gran amigo, sempre viu a China como un gran rival estratégico, pero aínda así non compran iso de que os malos son os chinos e os bons son os occidentais. O mesmo se pode decir de Brasil e todo iso. Como Borrell descubriu nos últimos 5 anos o que aconteceu agora coas sancións sobre a Rusia, pois demostrounos a moitos europeos que estamos relativamente sós no mundo. A guerra de Ucrania e as sancións contra a Rusia demostrou que o Occidente está unida, porque foi unha resposta a Rusia contundente por parte de Estados Unidos, a Unión Europea e moitos dos países aliados, Australia, Nova Zelanda, Corea, Xapón, pero despois, cando lle dicimos aos demais, tedes que aplicar sancións a Rusia porque violou a Carta dos Dereitos Humanos, a Carta das Naciones Unidas, o Dereito Internacional e todo iso, pois a maioría deles dixeron: así o fixestes vosotros tamén tantas veces. Así que nosotros vamos a facer negocios con Rusia todo o que poidamos. E a India, que é unha democracia, pois compra todo o petróleo que pode de Rusia e non vai sancionar a Rusia. Entonces, bueno, pois eso creo que é un pouco un baño de humildade para nosotros os europeos. China ten a Franxa da Ruta, que é o seu gran iniciativa para invertir, para comerciar, para ter relacións diplomáticas co resto do mundo, sobre todo o sur global, o que nosotros en el Cano chamamos o sur plural, e, bueno, pois cada vez ten máis conexións. Convertiuse no gran exportador, casi todo o mundo, incluso Estados Unidos, pois o maior orixen das súas importacións é China, para Alemania tamén é así. E, bueno, estamos aí coa batalla sobre a tecnoloxía, Huawei sí, Huawei no. Como sabedes, Estados Unidos fixo un gran esforzo para que os seus aliados non usen Huawei, tecnoloxía china no 5G. En Europa, pois, hai algúns países que foron máis drásticos a hora de aplicar esa prohibición e outros, pois, pensan, como moitos outros no sur plural, pensan se os chinos me ofrecen tecnoloxía igual de boa que a de Occidente, máis barata, por que non a vou usar? Porque se me espían os chinos, tamén me espían os americanos, e eu, pois, teño que conseguir esas infraestructuras o máis baratas posible. Despois hai xente que dice que non podemos depender tanto de tecnoloxía china porque é unha dictadura e, polo tanto, non queremos que os nosos datos e todo iso estén en maus do Partido Comunista Chino. Entón, bueno, estamos falando da soberanía digital e todo iso, que é un tema que nos preocupa a todos. No coche eléctrico, China cada vez é máis dominante. Moitos pensan que polos subsidios que lle deron ao coche eléctrico, leva 15 anos traballando sobre o coche eléctrico, os chinos históricamente sempre foron bons na electrónica e todo iso, xa as bicicletas eléctricas, as motos eléctricas, agora os coches eléctricos, controlan a maioría da cadena de valor, desde a minería, todos os minerais que se necesitan para minerais críticos para as baterías, hasta o refinado desos materiais que crea moita polución e os chinos son dominantes, hasta as propias baterías, hasta o ensamblaxe, todo iso. Temos agora todo o desafío para o noso país e para Europa, que é unha industria estratégica, que facer coa chegada de coches eléctricos chinos. Aí demostra China que está na vanguardia desa tecnoloxía, por lo tanto, agora hai moita xente en Europa que dice que temos que facer o que fixeron os chinos con nosotros, que é, pois, joint ventures, copiar, obligar a eles que fagan transferencia de tecnoloxía, porque eles fan as baterías mellor que nosotros, pois, entón, que nos enseñen a facelas, que copiamos nosotros dos chinos, que é un pouco irónico que estemos vendo eso. Temos todo o tema de tecnoloxía de control, de vigilancia,
tecnoloxía pois que moita é China, pois, por exemplo, a recognición facial, hai moito da tecnoloxía china que é moi boa no recoñecimento facial, ou de todo tipo de tecnoloxía de vigilancia que en moitos países pois ten moitos adeptos. Eu estive fai nada fai uns anos en Colombia que falábamos sobre o 5G, e había pois un danés que dicía que non se lles ocurrise usar 5G de Huawei porque era a tecnoloxía que iba a estar nas maus dun partido e unha dictadura, que polo tanto sería unha catástrofe para a seguridade nacional de Colombia. E había ali un de Colombia que dicía, bueno, sí, moi ben, pero é que nosotros aquí temos un grave problema que é a inseguridade. Temos unha criminalidade enorme. En China non hai criminalidade. Entón, algo se cadra podemos aprender deles, en todo iso. Entón, eu non teño unha posición aquí clara, pero é un debate que se ten. Lóxicamente, desde Europa, nosotros, eu, o primeiro, non quero un réximen como chino, nin a vigilancia como en China, e todo iso. Pero é verdad que a tecnoloxía china, ahora, en moitos países, estáse utilizando, é tecnoloxía que axuda ou que axuda aos gobernantes e que é máis barata que outras. China estáse convertido no prestamista de última instancia para moitos países, sobre todo en África, o sea, ten esa capacidade xa, monetaria tamén, de financiamento, e empeza a ser o gran contaminante do mundo. O gran desafío é que vamos facer con India e con África, porque se India e África van pola mesma senda que China, en polución, en contaminación, como nós, per cápita, pois temos un problema. En China é verdade que fai un tempo están facendo un gran esforzo, porque tamén os chinos se deron conta que non poden ter ciudades, como cando cheguei a Pekín, estábamos co presidente falando de eso, que antes, cando chegabas a China, todo era unha néboa, era todo gris, era unha cousa increíble, non había unha polución enorme, enorme. E agora sí que vas a Pekín ou a Shanghai e tal, que tes un ceo azul, está despexado, pero é verdade que tamén que... É curioso, non? Porque cando eu fun fai, en maio, estive en China e todo iso, polo tema do coche eléctrico, os chinos dicían, é curioso, non? Agora, vosotros, os europeos, criticades a China porque apostamos polo coche eléctrico, porque metemos moitísimo carto público, subvencións ao coche eléctrico. Pero eso non será unha medida pública, unha política pública de inversión pública para reducir a huella de carbono. O sea, non terías que estar aplaudindo os europeos que estamos facendo eso. Lembro-me que Jorge Toledo, que é o embaixador da Unión Europea en Pekín, que é español, cando de contei eso, díxome, bendito, ademais, díxome, e dixéchelles que se están tan preocupados polo clima e todo iso que deixen de usar centrais de carbono para producir a electricidade para esos coches eléctricos. Claro, China, pois, todavía hoxe ten moita electricidade de carbono e é un gran emisor de carbono. E finalmente, estou xa acabando, está todo o tema da diplomacia de China, de que incluso foi capaz de poñer a entenderse os iraníes e os saudíes, que para moitos era casi imposible. Isto foi antes do que pasou en Israel, en Gaza, todo iso. China, nese conflicto, sempre cando pode, se pode facer algo, faino, pero se ve que se complica moita cousa, retírase, porque moitos pensan que debería ser máis proactivo no que está pasando ahora mesmo en Oriente Medio, pero é verdade que aí conseguiu un logro diplomático que demostra un pouco que China ahora mesmo é unha gran superpotencia que pode incluso sentar á mesa a rivais estratégicos. China controla moito do que é ahora mesmo a tecnoloxía verde, a tecnoloxía limpia, e para Europa estamos en unha disyuntiva, porque temos dúas grandes transicións, a digital e a enerxética. Na digital dependemos de Estados Unidos enormemente, porque todo o que son as plataformas e todo iso, obviamente dependemos de Estados Unidos, e na enerxética dependemos de China, de que sexan insumos e tecnoloxías chinas para poder facer
E o coche eléctrico vai en esa dirección, non? Deberíamos abrazar os coches eléctricos baratos chinos para a nosa xente, para que todos teñamos un coche eléctrico barato chino, pero tamén sabemos que se fabrican os coches os chinos non nos fabricamos nosotros. Entonces, pois a solución para algúns é que veñan os chinos a fabricar aquí. E se fabrican aquí, que non veñan solamente a ensamblar, que beban da industria auxiliar do automóvil que España ten, e ten empresas moi boas que deberían poder beneficiarse de iso. Entón, antes de que vayan a Hungría, que veñan aquí a producir os seus coches. Pero, bueno, se esa é a solución, está por verse, pero o que está claro é que domina moito desa enerxía. E despois temos os BRICS, Brasil, Rusia, India, China, Sudáfrica, que agora ademais se ampliaron, que agora incluso hai colas para poder unirse aos BRICS, que creo que é un resume un pouco deste mundo que estamos vivindo, un mundo dominado por Estados Unidos, pero moita xente en moitos países descontentos, que queren realmente que sexan outros tamén os que marquen as regras, os que dominen, os que, non dominar, dominar tamén, os que influyan a política global. E China nese grupo, lóxicamente, é o gran dominador. O sea, non se entendería os BRICS sin China, porque realmente estamos falando dun peso moito maior que o resto. Pero, o dito, está ampliándose, son países moi diversos, pero creo que o síntoma está aí. E iso é un síntoma do mundo multipolar que estamos vivindo e que é importante. E, finalmente, a última reflexión, despois de estudiar China moito, etc., eu creo que vos din un pouco a cara positiva, pero tamén a cara oscura dese país, que ademais é na entrevista que se fixo, a miña visión sempre é que ti podes escapar de China, o sea, no sentido de que dices, non, eu como Trump, isto que se chama decoupling, desacoplarse de China, hai que desinvertir de China, hai que facer o posible para que China non avance, hai que conter a China, hai que... É increíble, antes da pandemia había 30.000 estudiantes americanos en China, agora debe haber uns 1.000, hai un desacople tamén humano, de non entender o outro. O interesante que, porque hai un dos expertos, Jerry Brown, que dice que ao final a historia de China, que levantou 800 millóns da pobreza, é unha historia humana positiva. E o Occidente tivo gran culpa diso. A globalización, comerciar con China, o sea, que realmente podría presentar eso como un gran logro humano, colectivo. Pero agora a visión que impera é isto é un rival, é unha ameaza, etc. Hai que como que conter ou escapar de China. A miña sensación é que a maioría do mundo non están niso, non ven a China como esa ameaza como a ven Estados Unidos, porque Estados Unidos e China compiten para ser o número 1. E o resto non estamos en ese xogo. Entonces, eu creo que como europeos temos que darnos conta de que China é China, o bon e o malo, e China non vai desaparecer, e China vai estar aí, e se non estás en China non vas a poder competir cos chinos no teu propio mercado ou en terceiros mercados. Entón é mellor que estés aí, en China, que o coñezas, que o entendas, que compitas con eles, porque vas a ter que competir con el no teu mercado ou en terceiros mercados. Entón, iso de poder escapar de China creo que é difícil, porque China, ao final, se non o encontras ali, vas a encontrarlo aquí. Nada máis, gracias pola atención. Moitas grazas, Miguel, pola análise tan rica en evidencias de distinto carácter, políticas, económicas e argumentos. Temos máis de media hora para preguntas e debates, así que, cando queiran, comezamos. Ola, boa noite, moitas gracias, super chula, a conferencia encantoume. Vou barrer un pouco para a casa, para a parte que máis me preocupa a min como profesional, que é o cambio climático. Outro día vin uns datos de a World in Data tamén, que decían que o mundo continúa aportando moito máis carbono, o sea, siguen crecendo as emisións, pero é moito debido a China. Entón,
ti crees, desde a túa perspectiva, que China realmente está concienciado co tema do cambio climático e refírome sobre todo á mitigación e adaptación? A resposta é absolutamente sí. Sí, sí, porque, a ver, hai xente que leva indo a China pois moito máis que eu, non? Pero xa máis ou menos son 15 anos, desde o 2009, podes mirar tamén os números anteriores, pero a maioría dos expertos pensan que China pode chegar ao punto álxido da súa huella de carbono, da súa emisión de carbono, se non é o próximo ano seguinte. E a partir de aí empeza a baixar. Eu vino ali, igual que o tivemos aquí, China era un sitio contaminado, sucio, os ríos que non se podía beber a auga deles, era un sitio fai 15 anos que era como España, pois non sei, nos anos 80, non sei, máis ou menos. Iso cambiou moitísimo, e a presión social, porque iso moitas veces non se conta, non? As protestas, as manifestacións, a xente, non? Iso, ao final, o líder chino tamén o ve, tamén ten que, non? O sea, ten que reaccionar sobre iso, non? Moitos empezaron tamén a viaxar, non? Ainda me decía, non sei quen, me decía que cando viñeran uns chinos que sacaban fotos ao ceo porque veían o ceo azul e todo iso, entón a xente volve, empeza, non? Entón, agora mismo, sobre todo despois da pandemia tamén, agora tú ibas a Pekín, a Shanghai, as grandes ciudades, son sitios máis modernos, máis limpios, máis verdes, ves aí, por exemplo, nas ciudades, todo iso, a min chamou a atención en Shanghai, non? Que agora se tes un híbrido ou un eléctrico, tes a matrícula é verde. E todos os que son de combustión e tal, a matrícula é azul. E ves moitísimo verde, e claro, todo azul é prácticamente coche alemán, non? Que un pouco ves así, non? Un mundo futuro, se queres, ou a China máis ecolóxica, todavía, non? A tecnoloxía alemana ou tecnoloxía europea máis anticuada, por así decirlo, non? Eu creo que se está facendo, non? O sea, China é a que máis invirte en enerxía renovable, o que pasa é que todavía é un país moi grande, moita población, todavía ten moita nuclear, nuclear ten moita tamén, que en principio non ten huella, pero ten moita central de carbón, porque o carbón é máis barato. Entonces, igual que Polonia ten moito carbón, que non hai que ir hasta China, e sabemos que os alemanes tiveron que reactivar moitas centrais de carbón agora por non comprar gas ruso. Entón, a historia creo que é máis positiva, por así decirlo, máis optimista do que moitas veces se presenta. O que pasa é que tarda, e temos o desafío de que cada vez hai máis chinos que consumen máis, e tamén de outros países que tamén consumen máis, entón, ao nivel global, se os esforzos de China van a ser suficientes para reducir esa huella de carbono que temos a nivel global, pois eso xa é outro debate. Grazas pola intervención. Outro día, comentando as eleccións americanas con un amigo meu que traballa cos chinos, pregunteille eu, será verdad que os arancéis que vai a poñer Trump van a arrinconar un pouco a China? É dicir, non teñas medo, non apretará moito, porque se China pon en circulación os dólares que ten, fai un crack mundial. Non sei se é exagerada a cousa. Pero outro tema que non tocache así moi a fondo. Moitos non toquei a fondo. Moitos. No, eu teño un sobrinho que traballou en Shanghai varios anos traballando por unha empresa danesa de contenedores, e dicía el que a influencia que está tendo China en África, dice, construíron portos, teñen as minerías de África están en manos chinas. Dice, vas a calquer porto de África e ves chinos por todos os lados. Dous temas, entón. O primeiro, o tema de Estados Unidos e canto pode apretar a China, e se China pode usar as súas reservas, que ten moitas reservas, son 4 billóns en parlancia española en divisas, que sempre se considerou como unha arma financiera nuclear.
É unha arma atómica financiera. China pode usala, podría vender mañá $1,5 billion de dólares. Non estamos falando de miles de millóns, estamos falando de billones. Son 12 ceros. Vale? Eso colapsaría o dólar. O problema é que o resto das reservas que ten China tamén perderían valor. Entón, é como un tiro no pé. China sempre dixo, eu teño esta arma, podo usala, non te metas conmigo. Pero a realidade é que Estados Unidos nos últimos tempos sí que se meteu bastante con China. Trump xa empezou cos arancéis, Biden co tema de semicondutores, ou seja que realmente casi que como o farol ese ou a ameaza esa de poder usar esa arma pois quedou un pouco en entredito porque realmente China é difícil que o faiga, porque ao final tamén son os aforros dos chinos que están aí, e tamén China pois tampouco non quere que se colapse a economía mundial, non quen quere iso, igual que China tampouco quere que Estados Unidos non quere que China colapse. Entón, se hai un xogo, un baile difícil, vamos a ver, Trump dixo que os arancéis iban chegar ao 60%, o outro día dixo que 25% a Canadá e México polo tema de inmigración e o fentanilo. Por certo, que non o dixen que a maior orixen do fentanilo que chega a Estados Unidos ven de China, que é un pouco tamén outra ironía histórica, que a guerra do opio, o opio foi o que debilitou a China e ora a China pois se cadra non fai suficiente para poder prohibir ou parar a exportación de fentanilo de China a Estados Unidos. É unha dos requerimentos de Estados Unidos constantemente de que China realmente pare iso. E despois dixo que os arancéis a China iban a ser do 10%. Non sabíamos moi ben se era sobre os 60, se era sobre os que están agora. O que creo que está claro é que Trump vai intentar falar con Xi Jinping, ele é o deal maker, o que fai, o que chega a acordos, o que negocia, é un gran negociador. Mira, hoxe pola tarde xusto estaba, porque no Elcano facemos sempre España 2025, e tocábamos un pouco poñer os escenarios para 2025, había o escenario positivo e o escenario negativo, eu poñía que no escenario negativo pode chegar a eso, a arancéis dese tamaño, e o que preocupa sobre todo é que non sexan arancéis aos produtos que veñen de China, senón que sexan arancéis a produtos chinos, dá igual de onde veñan. Porque, por exemplo, nos últimos anos, moitos países de ASEAN, que é esa asociación de países de Asia Oriental, pois as exportacións de Vietnam, Camboya, Filipinas a Estados Unidos aumentaron moitísimo porque para non pagar os arancéis, os chinos producen en esos lugares e exportan a Estados Unidos. Ou ben producen ou ensamblan en México e exportan a Estados Unidos. Pero se os americanos empezan en serio a dicir non é só o produto que veña de China, é produto chino, dá igual o eslabón na cadena de valor. Entón sí que estamos en unha situación onde se estamos falando de xogar ao Wei Chi, empezamos a estrangular de verdad a China. Entón, ese é o escenario máis negativo, e China, a represalia de China podía ser invado a Taiwán, 60% de todos os semiconductores do mundo os controlo eu, entonces a ver a onde vamos. E non tenen que invadir a Taiwán, solamente con boicotear, con facer todo un tipo un cordón umbilical ao redor de Taiwán, que poderían en principio facelo, xa crearía unha tensión enorme. Eso é o escenario negativo. O optimista é que Trump e Xi Jinping se senten, que Trump diga, mira, ou Xi Jinping, que diga, mira, ti non me fas máis arancéis,
e eu subo o yuan, aprecio o yuan, para que os meus ciudadanos poidan comprar produtos americanos con maior capacidade, estimulo a miña economía, reducimos desta maneira o déficit, que sei que te preocupa o déficit, que China ten un superávit con Estados Unidos enorme, que eu sei que ti queres reducir eso, e ademais vou facer todo o posible para que non chegue ningún fentanilo chino a Estados Unidos. Porque sei que tes unha epidemia ali de fentanilo que te está destruindo a túa sociedade. E todos contentos. Hola, boas tardes. Grazas por la conferencia. Outro tema que non saiu nada é o tema da educación. Aquí en Europa insistimos moito que o desenvolvimento das nacións ven moito vinculado ao tipo de educación, á insistencia da educación. Como está a educación en China? Como tes visto nesta experiencia túa ali? Unha gran pregunta, ademais moi pertinente no espacio, na cidade, no espacio do que estamos. Pois mira, a educación en China vexo desta maneira. Tradicionalmente, a educación en China era moi, como un pouco como en España, moi de memorización. Sabedes que China foi o primeiro país de introducir as oposicións á administración. O primeiro de todos. Outra innovación que despois se copiou, que foron os franceses, a que copiaron uns cuantos siglos despois, uns cuantos bastantes. Pero moito de memorizar. Moito memorizar, repetir, memorizar. Entón tamén se dicía que os chinos non iban a ser capaces de innovar porque realmente solamente se dedicaban a memorizar. A ver, creo que unha das cousas que ten China, que non sei se terá no futuro, pero é verdade que eu, cando vou a China, vexo a moita xente en postos de mando, tanto no ámbito público e privado, xa sabemos que todo se funde, pero tanto nas empresas como na administración e todo iso, eu vexo a moita xente ali que é claro que ven de clase media baixa, ou que ven do rural, ou que os pais eran do rural, velo. Entón, o ascensor social en China, porque ademais é bastante meritocrático, porque as mellores universidades hai uns exámenes durísimos, entonces realmente, aunque sexa moita memorización, hai moito, xoven do ámbito rural e todo iso, que se é bon e todo iso, chega ás mellores universidades, a Pekín, a Shanghai ou a outras cidades chinas. Entón, eu creo que sí que hai máis, eso tamén eu falei moitas veces con Javier Solana. Todos coñeces a Javier Solana, que tamén sempre lle impresionou que a maioría dos líderes chinos vese que son xente competente. Podes discrepar con eles en moitas cousas. Borrell tamén mo dixo fai pouco, dixo que lle encantaba falar cos chinos porque realmente veías que podías ter unhas conversas, e veías que son xente con cultura, instruídos, competentes, técnicamente moi sofisticados e todo iso. Pero tamén é verdade que agora cada vez máis hai maior desigualdade, hai universidades máis de élite, universidades menos, e todo iso. Entonces, eu creo que sí que nos grandes centros de pensamento, de investigación, ademais hai máis apertura, porque seguramente aí non haxa a censura que hai en moitos outros lugares de China, pero sí que eu creo que ao final China, igual que Estados Unidos, ahora hai un gran debate en Europa, eso teño que dicilo aquí, no contexto do informe Draghi, o debate que temos sobre a competitividade de Europa, que Europa crece menos que Estados Unidos, que a productividade en Europa é menor que en Estados Unidos. Se un analiza os números, se a Estados Unidos lle quitamos 3 estados, Nova York, Massachusetts, Boston e California, a media da productividade en Europa, se queredes tamén que quitamos os mellores, a illa de París, toda a gran productividade que Alemania e todo iso e tal, os niveles de productividade en Europa son moi similares ou incluso maiores que en Estados Unidos.
Entón, en China un pouco igual, non? É igual que hai unha concentración cada vez máis en empresas, en rexións, onde hai unha gran productividade, hai un gran dinamismo, hai unha gran afluencia e todo iso, e iso crea tensións. Por eso Xi Jinping nos últimos anos e todo iso empezou a darlle duro ás tecnolóxicas con esa visión de que hai moitos mozos chinos que se metían nesas plataformas, que moitos son xogos de videoxogos, que ou plataformas o Globo chino, ou Uber chino, ou de consumo, plataformas de consumo que ademais os chinos en eso, Amazon e moitas outras, empezaron a copiar os algoritmos das empresas chinas. O TikTok é o mellor exemplo. Todo o mundo que está en ese mundo me dice que o algoritmo de TikTok é o mellor. A hora de cautivarte, a hora de que vai sempre aparecer contido que che gusta. Incluso mellor que Twitter, que Instagram, etc. Entón, aí meteuse moita innovación, capacidade intelectual, materia gris, se credes, pero o Estado pensa, non, eu quero que esa xente, que os millores enxeñeiros e todo iso non entren en facer videoxogos. Quero que faigan quantum, quero que faigan semiconductores, quero que faigan inteligencia artificial e todo iso. E quero tamén que, porque está claro que a sociedade china é moi desigual, saben que eso é perigoso. Culturalmente os chinos aceptan as desigualdades máis que os europeos, tradicionalmente, aí son máis como os americanos. Os americanos e os chinos, en xeral, aceptan esas desigualdades na sociedade, pero hasta un punto. Cando se volve demasiado radical, pois crea tensión social. Hola, boas tardes, moitas gracias pola charla. Eu quería saber cal é o papel real de China na guerra de Putin en Ucrania e tamén agora falase moito de inteligencia artificial. Quen cree que vai liderar esa carreira? Podería ser China? Moitas gracias. Vale, dos preguntas tamén, moi boas preguntas. China, eu sempre presento un pouco a visión china, dedícome a eso. Non é que eu a defenda, eu presento-a. Eu sou un analista, entón intento presentar como ven os chinos o mundo. Entón vamos a empezar por aquí. Un académico chino de Relacións Internacionais, que tivemos varias reunións sobre isto, e sabedes que a posición europea é China debería facer máis para presionar a Putin que deixe de guerrear en Ucrania. Casi todos estamos de acordo con iso. E os chinos me dixeron isto. Ti imagina que cando Putin invadiu Ucrania, que a resposta de China fose igual que cando o ataque das Torres Xemelas. Que isto é un ataque a un país soberano, que isto é intolerable, que isto vai en contra da Carta das Nacións Unidas, que China vai estar con Ucrania hasta o final, e que vai sumarse á alianza internacional para defender a Ucrania. Estados Unidos levantaría as sancións, os aranceis, as restriccións á exportación de tecnoloxía a China? Todos os expertos americanos que lle fixen esta pregunta, todos, a resposta era non. Entón os chinos dicen, que nos queda? Igual que os indios, para os chinos, Rusia é inevitable. Está aí, mostreivos o mapa, os mongoles do norte, que son moi fieros, moi guerreros, e que nos poden complicar a vida. Quero levarme ben con esta xente. Fai pouco estive en Ljubljana, capital de Eslovenia. E había un diplomático ali que me dixo, que está pasando con Washington e Bruselas? Porque durante décadas a visión estratégica sempre foi que había que evitar que os rusos e os chinos se unisen. E agora estamos facendo todo o posible para unilos.
Entonces, a ver, China podería sancionar a Rusia, podería deixar de venderlle coches, porque ahora moitos dos coches que se venden en Rusia son chinos, porque os europeos desertaron. Podería tamén deixar de venderlle tecnoloxía, e moita da maquinaria, e moitas cousas. Podría, pero non o fai porque, en xeral, ve que Rusia mellor tela do teu lado que fronte túa, que sabe que esta guerra desgasta tamén a Estados Unidos e a Europa, que ten visións similares do mundo en canto os valores e moitas outras cousas que lle acerca máis a Rusia. Entón, cal é o papel de China en esa guerra? A ver, eu creo que apoia a Rusia no sentido de que sigue comerciando e sobre todo desde o inicio da guerra comercia todavía máis con Rusia. Según parece, hai certa tecnoloxía, non solamente quitar os semiconductores que hai nas neveras chinas para usalos para drones e todo iso, pero xa hai máis drones tamén que veñen de China no campo de batalla. Estados Unidos e Europa todavía non levantaron iso dunha maneira tan taxante, pero está claro que Rusia se beneficia de facer negocios con China. Eso mantén a maquinaria de guerra rusa. Pero tamén hai que dicir que a India, que é unha democracia e que para moitos é un socio ou un país máis que pensa como nosotros, máis afín, máis amigo, pois tamén lle compra petróleo a Rusia todo o que pode. Entonces, pois, é o que dicía antes, que nosotros pensábamos que podíamos aislar a Rusia, a realidade ahora mismo é que non somos capaces de aislar a Rusia, incluso a nivel europeo, porque está claro que todavía hai moita xente en Europa que a través de terceiros países sigue facendo negocia con Rusia. Fai pouco, mira, en Delhi estaba con dous economistas rusos e dixéronme, mira, nosotros tivemos 40 anos na Guerra Fría donde o noso réximen non nos deixaba facer negocios con vosotros. Ahora, o voso réximen non vos deixa de facer negocios a vosotros con nosotros. Temos moita experiencia en buscar maneiras de facer negocios. Fíxose antes e seguirá facéndose. Entonces, bueno, pois, eso fai que a maquinaria de guerra rusa siga intacta. E a segunda pregunta, a inteligencia artificial. Ademais, inteligencia artificial xenerativa, que é a que ahora ChatGPT, etcétera. A ver, os estadounidenses parece que están aí na ventaxa, pero é verdade que tamén nas patentes, nos papers, no nivel de publicacións que hai, os chinos cada vez tamén están máis avanzados. Eu diría que Estados Unidos está liderando, China está acercándose moito, e a Unión Europea ou Europa está por detrás, incluso dos chinos. É verdade que os chinos poden facer moitas cousas que éticamente se cadra nosotros non faríamos, entón eso tamén lles dá unha ventaxa. Despois teñen a escala, que nosotros non a temos, pero tamén teñen o problema do idioma. É un idioma chino que é difícil, claro, os americanos teñen, imagínate, ahora toda a xente que está usando ChatGPT en inglés. Eso é enorme, eso casi, eso mundial. Entón, aí tamén a escala americana ou a escala angloamericana é maior, pero é verdade que en moitas tecnoloxías máis avanzadas, quantum, etcétera, os chinos tamén están aí moi arriba. En moitas das tecnoloxías máis punteras, China agora compite ou está a un nivel moi parecido a Estados Unidos. Bueno, dúas cuestións. Que idea teñen os chinos de España? Porque non sei se sabe, se está moi extendida o coñecemento de que grande parte da débeda española está en mans do goberno chino, comprado por os chinos.
Segunda cuestión sobre Taiwán. Parece ser que ese cordón de que falaches existe, ese cordón protector, porque según informacións parece ser que se están creando como illas artificiais ao redor da zona, etcétera, etcétera, con vistas a unha eventual operación militar que en algún momento seguramente se tendrá que producir, porque eu estou convencido, en fin, dentro da humildade de meus coñecementos, de que a idea expansionista e anexionista de China sobre Taiwán está aí latente e algún día estará que producirse, o sea, a pesar de que lle gusta aos americanos ou non, nada máis. Que pensa China de España? É curioso, eu, como comentaba Cristina, pois son o fundador e coordinador de esta rede de expertos sobre China nos think tanks, nos centros de pensamento máis importantes de Europa. Ahora temos unha rede prácticamente de 25 centros, casi cubrindo todos os países da Unión Europea. E cando empezamos a xuntarnos, porque moitas veces en Europa o problema é iso, non? Que estamos moi divididos e que moitas veces a comunicación non flúe, non? Incluso no Banco Central Europeo empezouse a coordinar un pouco o análisis sobre China fai 10 anos, non moito máis. O sea, cada un facía o seu, cada un investigaba o seu, coñecía o seu, pero isto é dicir, mira, vamos a saber un pouco que saben os finlandeses de China, que saben os húngaros de China, que saben os griegos de China, e todo iso, non? E aí descubrimos, nesa ronda, que, porque sempre había ese lema de que España era o mellor amigo de China en Europa. E despois descubrimos que o grego tamén dicía o mismo, e o finlandés tamén dicía o mismo, e o francés, por suposto, dicía que os chinos adoran Francia e admiran Francia, e os italianos non che digo nada. O sea que, hombre, entonces todos somos amigos de China, ou todos somos as portas de China a Europa, todo iso, non? A ver, como ven a España? Eu creo que ven como a cuarta economía da zona euro e da Unión Europea, como un sitio relativamente aberto, todavía non? Un país que nesa triada que a Unión Europea define China, que é un socio estratégico para moitas cousas, para todos os temas do G20, para os temas das Nacións Unidas, o globo, o mundo non se pode gobernar sin China, non? Competidor económico, obviamente, un gran competidor, cada vez máis, e aínda porque lle vendemos todavía avións, porque pronto os chinos xa non comprarán os nosos avións, e aí pois o déficit será todavía maior. É rival sistémico porque ten un sistema político que non queremos. Pensan que España, así como outros países, e os mellores exemplos son Holanda e Alemania, que pasaron de facer negocios con China e ver China como o mellor socio do mundo e que compraba todos os produtos holandeses ou alemanes, a velo pois cada vez con máis suspicacia e temor, pois que España todavía pensa que se poden facer negocios, non? É un pouco pois as visitas últimas non de Sánchez a China, as últimas tamén aquí de Xi Jinping no 2018, por certo estivo en Canarias ahora de paso a Latinoamérica, parece que o rei vai a ir se cadra o ano que ven tamén a China, estivo o ministro de Exteriores, estivo aquí o presidente da Asamblea Nacional do Congreso de China. Bueno, creo que ahora mismo sí que se considera un país que non é hostil a China, que xa é suficiente, xa é, bueno, para os chinos é de aplaudir e de cuidar, non? Por iso mesmo, non? E despois, eu creo que vese tamén como un país con moita historia, moita cultura, seguro, eu creo que, bueno, onde os chinos todavía non son benvidos, non? Despois Taiwán, sí, a ver, está aí, a ameaza está aí, está todo o tema do mar de sur de China, que falou vostede, que son as 9 rayas que China dice que todo o mar de sur de China prácticamente de China, e os países que están ao redor, pois obviamente non pensan o mismo, os Vietnams e Filipinas, etc.
Se China vai usar a forza en algún momento para invadir a Taiwán, supoño que algúns de vosotros coñecedes a trampa de Tucídides, non? Tucídides, que escribiu ou describiu ou narrou as guerras do Peloponeso, decía que eso, non? Esparta era a potencia dominante, veu Atenas e houve un conflicto por medo, non? Porque Esparta pensaba que Atenas iba a amenazala, por iso hubo conflicto entre a potencia incumbente, a potencia existente e a que chega de novo, non? Pero esa é unha lectura errónea de Tucídides. Tucídides non falaba de medo. Tucídides falaba que o que leva ao conflicto entre a potencia que está e a que ven é a arrogancia. A arrogancia tanto do que está como do que ven. A arrogancia do que está que pensa que o que ven é menos. É menos sofisticado, é menos o que sexa, non? Esa visión un pouco americana, se queredes, non? Son comunistas, é unha dictadura, copian, manipulan a moneda, etcétera, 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 non? E a arrogancia tamén do que chega, porque pensa que o outro é máis débil, non? Entonces pensa que pode facer máis do que realmente despois pode facer, non? Entón, esa é a gran ameaza que nos acecha, non? Que é esa visión americana de que son o número un e naide pode quitar o número un, non? Outro día, non sei se vistes, que Trump dixo que todo aquel que se quixese desdolarizar, que non usase o dólar, todo aquel país, incluso creo que falou dos BRICS, todos aqueles dos BRICS que se dice que queren realmente crear unha moeda ou facer pagamentos e todo eso en non dólares, moverse vai ser castigado, non vai poder facer negocios en Estados Unidos e todo iso, non? Entón, eso é arrogancia, eso é dicir, eu sou o número un e aquí non se vai mover naide, non? E por outro lado China, non? Pensar China que se cadra pois que Estados Unidos está fraco, que realmente pois está cunha tensión interna enorme, que ten un payaso de presidente, que tal e cual, e que agora é a oportunidade para invadir a Taiwán porque este presidente dixo que non era o presidente da guerra e que Taiwán pois lle daba un pouco igual. Bueno, a ver, dúas preguntas. A primeira, este capitalismo de Estado de China, ¿no? Como repercute na población? Como son? Porque realmente estamos acostumbrados ao capitalismo do Occidente moi consumista, non? A sociedade moi tremendamente consumista. Pero aquí dá a impresión que son productores, exportadores, pero non sei hasta que punto son consumistas os chinos. E a segunda é como repercutiu todo o problema do COVID con respecto a China, no resto do mundo. Moi ben. Tradicionalmente, os chinos non son moi consumistas. Son máis como os alemanes de producir. Un capitalismo menos de financiero, menos de intermediario, menos de mercader, e máis de facer, de producir. Pero é verdade que se tú ibas a moitas das ciudades chinas hoxe en día, ves bastante consumo. Os chinos con poder adquisitivo consumen moitísimo, tanto en China ou cando van viaxar e todo eso. Sabedes que aquí o Corte Inglés ten moitísima xente que fala chino porque compran, sobre todo, luxo de todo tipo. Entón, hai un pouco esa ambivalencia que os decía un pouco antes, que tamén que é un pouco a sociedade china, que ten esos valores conservadores das xerarquías de confucianos, de realmente do traballo, do esforzo e do aforro, porque son moi aforradores, pero despois tamén está ese instinto individualista, ese instinto consumidor, ese instinto tamén do xogo, gustalles moitísimo o xogo, apostar, e todo iso. Entón, teñen esa tensión entre un pouco esos valores, ese instinto tamén máis se queres de avaricia, macroeconómicamente China todavía consume moi pouco,
sea, o porcentaxe do consumo é relativamente baixo, un 30, 40, non chegou nunca ao 45% do PIB, do Produto Interior Bruto. En Estados Unidos estamos a niveles de 80%, na maioría de países occidentais estamos en un 70%, porque moito tamén é servicios, etc. Entonces, por un lado, necesitamos que os chinos produzcan menos, consuman máis, porque teñen unha sobreproducción. Máis que sobreproducción, se queren producir tanto, teñen que consumir máis. Ou teñen unha subconsumo ou teñen unha sobreproducción, sobrecapacidade de produción. China representa o 30% da inversión mundial e o 30% da produción industrial mundial. É realmente impresionante. Entón, claro, o resto do mundo ten que absorber iso e chega un momento que non está disposto a absorbelo. Estados Unidos xa dixo aranceis ao coche eléctrico chino do 100%, e Trump ve o déficit comercial que ten Estados Unidos e dice, isto non pode ser. E en Europa cada vez máis estamos, pois eso, dicindo que ou ben nos deixades que podamos exportar ali e empezades a consumir, ou vamos a ter que empezar a poñer barreiras, non? Entón, bueno, e despois está o tema xeracional, eso fai moita gracia, porque é un pouco igual que con meus pais e todo iso. Todos os chinos maiores pensan que os novos consumen moitísimo, que non aforran e que non, é un tema xa xeracional. Así que, a ver, eu creo que o chino en xeral, se ten poder adquisitivo, consume. Pero é verdade tamén que en China a sanidade e a educación e todo iso non é universal como aquí. Entonces, moita xente aforra para poder permitirse unha sanidade, unha sanidade e unha educación para os seus fillos mellor. Entonces, sí, son colectivistas e moi comunistas, pero moitas desas cousas non son universais. O mínimo sí, pero se queres o mellor para o teu fillo, pois seguramente vayas a un hospital privado, vayas a daslle, pois eso, clases particulares, apoio externo para que poida competir. Entón, sí que gasta moitísimo en sanidade, en educación. Por iso tamén teñen menos fillos, porque saben que un fillo é moi costoso, sobre todo nas grandes ciudades. Pero, volvendo ao tema de os chinos, como se non te metes na política, a vida dun chino é moi similar á nosa, porque moitas veces deshumanizamos a China, pero se vas ali, ao final, pois todo o mundo quere o que queremos nosotros, que é o mellor para os seus fillos, que estudien, ter un coche, ter unha casa, poder viaxar. Depois, se te queres meter en política, xa sabes que te metes en problemas. Pero despois, no día a día, non hai esa represión que moitas veces a xente pensa que hai. A xente vai un pouco, e despois hai moitísimas protestas, manifestacións, o sea, hai denuncia de corrupción, de mala xestión, de todo iso. O que pasa é que para a gran maioría dos chinos, o Partido Comunista Chino para nosotros como a democracia, é un sistema que están acostumados, que sempre foi un sistema parecido, por iso dicía que hai certas cousas que non cambiaron. Entón, pensan, a ver, o Partido Comunista Chino ten unha legitimidade enorme porque levantou 800 millóns de persoas da pobreza, fixo a China unha potencia mundial. Entón, sí, hai corruptos, sí, hai cousas que hai que mellorar, hai protestas, pero se empezas a organizarte para desbancar o Partido Comunista Chino, van-te aplastar. O lema do Partido Comunista Chino é eu goberno porque poido. E ti non gobernas porque non podes. É moi fácil. E o COVID, a ver, o COVID, hai todo tipo de teorías, non, de que podeu salir dun laboratorio non, salir do mercado, etc. Difícil creo que saber con contundencia realmente como saiu. Saiu de China, creo que estamos un pouco todos de acordo en eso. Os chinos creo que foron moi exitosos a hora de conter o COVID ao principio, por as medidas draconianas. Ademais, eu estudiei moi desde o inicio, era unha política moi draconiana, uso da tecnoloxía, uso moitísimo da tecnoloxía, entón identificaban rapidamente quen tiña, e aislamiento draconiano, aislamiento de individuales como se había que aislar todo un barrio.
etcétera, ¿no? Entonces, bueno, frente a eso intentaron sofocar, ¿no? Volvemos outra vez ao xogo, ¿no? Estrangular, sofocar, matar o virus, ¿no? Eu creo que conseguiron, por eso non tiñan mortes. Non sabemos cantas mortes hubo en Wuhan ao principio, eso sí que non se sabe, se cada hubo moitas máis do que se dixo, seguramente. Pero despois eu sí que estou casi convencido de que realmente se estrangulou, porque as medidas que tiñan postas e a disciplina que introducían era enorme. Pero despois veo Omicron, e o Omicron era moitísimo máis contagioso. E porque tiveron tanto éxito ao principio, levaron un pouco hasta o final as medidas esas draconianas e todo eso. Entón, eu creo que en xeral, despois a xente veía como a represión era tan dura en China que a imaxen de China no mundo polo COVID empeorou casi en todos os lados. E iso tamén explica por que ahora mesmo se vas a China hai moitos menos occidentais. Moitos occidentais viñéronse de volta e moitos, pois, entre a tensión xeopolítica e a maior represión que houbo e todo iso, pois China é ahora mesmo menos apetecible, e iso é a razón porque ahora China tamén quere que volva a xente. Eu sempre digo que é un bom momento para visitar a China ahora mesmo. É barata, porque é máis barata que fai 5 anos, e os chinos están menos arrogantes, se credes, menos crecidos e máis abertos a que veñan a visitalos. Bueno. E a dicir que me vi obrigada a preguntar unha cousa de Paloma a Paloma, que é la Unión Europea, pero eso deixamos para o próximo relatorio, así que lle damos este obsequio para que volva pronto, Miguel. Gracias.